A xénese dos camiños xacobeos reside na ruta marítima do Mar de Arousa e do río Ulla, que recrea a traslatio dos restos do Apóstolo Santiago. Co obxectivo de poñer en valor a altura do resto das rutas xa consolidadas, a Mancomunidade Barbanza-Arousa puxo en marcha o proxecto Traslatio Experiencial. Conta cun investimento de máis de 2,5 millóns de euros de fondos europeos e pode presumir de ser un dos únicos 5 proxectos de toda España que resultaron beneficiarios dunha orde de axudas convocada polo Ministerio de Turismo para a modernización do destino. A Mancomunidade combina unha tradición tan vencellada a Galicia como as rutas xacobeas coa digitalización. Exemplo de como podemos innovar tradición incorporando a ela as novas tecnoloxías, sen perder nunca de vista as nosas fortalezas, porque as temos unha serie de recursos turísticos que, integrándoos nesta nova oferta, constituyen e abranguen unha máis moderna e proveitosa oferta ao tempo que son respetuosos co territorio. A digitalización é o eixo principal deste proxecto a través dunha plataforma turística intelixente que posibilita aportar información ao turista, pero tamén recibila en forma de datos, que permiten coñecer mellor o perfil do visitante para un deseño máis axeitado das estrategias turísticas. Mellorar a experiencia do visitante buscando que esta sexa máis personalizada con tecnoloxías como web, aplicacións, tótems e pantallas informativas que aporten información actualizada en cada momento, como antes sinalaba Fátima. Promover a sustentabilidade, optimizando o uso dos recursos e reducindo o seu impacto ambiental. Impulsar a competitividade do destino anticipándonos ás demandas e preferencias dos turistas, mediante o coñecemento que nos aporta a plataforma que puxemos en marcha. Os datos que recollemos das cámaras, das famosas cámaras, e de todos os dispositivos informativos serviránnos para deseñar mellor as nosas estrategias. Outro dos principais obxectivos do proxecto é conectar os recursos do territorio coa ruta xacobea, de xeito que se incremente a pegada económica nos 22 concellos polos que transcorre, contribuindo tamén á desestacionalización do turismo. Necesitamos que as persoas que realicen este camiño cando chegan aos portos, cando chegan aos náuticos, poidan disfrutar do resto das vilas, non soamente que a pegada económica quede soamente na parte do náutico, senón que se poida reestruturar en todas as vilas, porque ademais temos a gran sorte de que temos uns náuticos que están pegados a cada unha das nosas vilas, co cal é moi sinxelo que un peregrino, un visitante, poida visitar outros recursos.